A parroquia vilalbesa de Santa Valla recuperou o legado das migracións indianas, coa súa Feira do Indiano, que cumpre xa 9 anos de vida. A esencia da festa é un pouco mostrar o pasado indiano da parroquia, é mostrar a emigración un pouco tal e como era fora desas ideas idílicas do habanero triunfador vestido de blanco e con moitos cartos. A emigración tamén foi outra. O branco como seña de identidade do habanero triunfador, pero tamén negro como símbolo dese sufrimento vivido ao deixar a familia atrás e abandonar a parroquia hai máis de 100 anos. Mas ben eran penurias, eu polo que máis oía, non todo o mundo que foi palo pasou ben. Pasaron moitos traballos, teñan que sacarles adiante, mas querían mandar pos dacó. De feito, esta escuela son cartos enviados da Lopaco. Eu sou catalana, pero mi marido é de aquí, todos tienen familia, han tenido en Cuba muchísimas familias. Traballo e esforzo lonxe da casa, para a través de donativos económicos, deixar atrás a escola de Ferrados. É unha débeda que temos con eles contraída desde fai 100 anos, e, bueno, pois a festa é un pouco para recordar esa xente, ese sacrificio, esa emigración social que foi a América. É algo que sempre lles temos que ter un recordo especial, un cariño especial a todas esas xente que emigrou, porque efectivamente fomentaron de que aquí tivéssemos hoxendía unha gran cultura como consecuencia daquel traballo e esforzo que les fixeron alá. Grazas á Liga Santavallesa, nada na Habana, en 1907, escolarizar a parroquia foi unha realidade a principios do século XX. Pois son un emblema desa movimento migratorio que houve fai máis dun século, pero que deixou o seu pozo aquí en Vilalba, na nosa terra. E hoxe, a Liga Santavallesa, coa colaboración da Deputación, fixeron posible que os veciños e veciñas vivan un día de festa na que para moitos tamén foi a súa escola. Aquí estudiaron moitas xeneracións, incluso eu, con 5 anos, estudiei aquí, que creo que foi o último curso que houve, me parece, se non recordo mal. Así que sí, isto é moi importante para Santa Valla. E para acompañar esta xornada festiva, música e baile, gastronomía, demostracións artesáns, postos de venta ou visitas guiadas. Un día en branco e negro para voltar a mirada atrás e rendir homenaxe a aqueles que tanto fixeron por Santa Valla.